Galicia contará este verán con 140 bandeiras azuis, unha nova arbanza. Ángeles Vázquez afirmou que con esta cifra Galicia consolídase como exemplo de coidado ambiental. A Praia de Doniños foi o lugar escollido para entregar as bandeiras azuis 2024 a areais, portos deportivos e centros azuis. O acto asistiu a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, quen salientou que as 140 bandeiras azuis que este ano reciben 114 praias, 11 portos deportivos e 15 centros azuis consolidan a Galicia como exemplo do cuidado ambiental dos recursos naturais do litoral. Este lugar é único, Galicia é única, as nosas praias son as mellores. Hoxe estamos nunha das mellores praias de España, porque en realidade as praias de Galicia son as mellores de España. E iso, ao final, refréndase, por un lado, en seguridade, fundamental para os vosos veciños, pero tamén seguridade para os convidados, aqueles que son turistas e que se queren achegar ata Galicia. E unha das preguntas máis reiteradas a partir do mes de xuño na Consellería de Medio Ambiente é cales son as praias azuis deste ano. En España, a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor concedeu 638 bandeiras e Galicia comparte podio xunto con Valencia, que ten 138, e Andalucía con 130. Vázquez non só destacou a seguridade dos areais galegos, senón tamén a excelencia das súas augas. Queremos propiciar que este espacio sexa disfrutado por todos e as persoas con unha mobilidade reducida tamén se poden achegar a estas praias con bandeira azul ou igual que os nosos portos deportivos. E queremos seguir afondando, queremos ir máis alá, e se temos isto é gracias a un legado que ven de atrás, pero que temos que seguir educando aos que veñen de cara ao futuro para que fagan pedagogía e que os nosos espacios sigan con esa insignia. Pontevedra é a provincia galega con máis bandeiras azuis, xa que ten 66. Na Coruña houbo 38 areais galardoados, un deles na comarca, a pobrense praia de Cabío a Lombiña e 6 portos, mentres que no caso de Lugo hai 17 distintivos.